O Consello de Administración de Solo Empresarial do Atlántico vén de autorizar a adxudicación dunha parcela de case 1000 metros cadrados no polígono industrial de Muros. A entrega faise en condicións de dereito de superficie. A firma adxudicataria pagará os 2 primeiros anos un canon fixo de tan só 1.172 euros. Os 2 seguintes exercicios tería que abonar uns 2.000 euros e a partir de aí a cantidade sería de 2.375 euros anuais, ata alcanzar os 30 anos máximos de vixencia deste dereito, sempre cando o empresario non estea interesado en facerse coa propiedade da parcela, que a podería mercar no quinto ano. De ser así, no custe total reduciríanselle parcialmente as cantidades abonadas nos anos anteriores. Dende Solo Empresarial do Atlántico destacaron a importancia desta primeira adxudicación no réxime de dereito de superficie, a que espera que sigan outras máis, posto que se trata dunha das súas apostas para reactivar polígonos nos que se detecta unha menor ocupación. Ademais de Muros, a proposta estáse a ofertar tamén noutros concellos da zona, como poden ser Vilanova de Arousa ou Catoira, para tratar de impulsar o seu desenvolvemento.